A vida é curta ou só nos queixamos diso porque é finita? Seguiríamos sentindo o mesmo se vivísemos 10 veces máis? Ola, o meu nome é Xoán Fontes e teño 18 anos. Son de Vigo e actualmente estudante nunha universidade en León e quero contar o meu proxecto de vida. Estarás a preguntar o porqué, porque son milenario e considero que cada unha das persoas temos mil historias por contar. Eu tamén, aínda a pesar da miña curta idade, pero que teño o feito de ser xulgados. Pero agora, para que me coñezcas mellor, quero contarche máis de min. Nacín o 20 de outubro de 2005, fun un neno gordiño pero feliz, como poderás ver. Fun criado pola miña mamá e polos meus irmáns, xa que meu pai perdémolo nun desgraciado accidente cando eu contaba só con 5 anos de idade, así que os recordos que teño del son vagos. Maldita autoestrada e malditos aqueles que van correr sen mirar que ao seu lado viven outras persoas que teñen unha familia que querer. De pequeno sempre fun bastante introvertido, practicamente nin falaba, agás que fose de confianza, nese caso soltaba a lingua. Pasei por varias escolas, cando era pequeno, e realmente co paso dunha escola a outra fun deixando de lado iso de ser calado e convertime nun papagalo 24/7, ata o de agora. Son orgullosamente scout, aínda que as persoas digan que iso é ñoño, foi unha das maiores experiencias da miña vida. Viaxei coñecendo persoas e adquirín coñecementos de cousas non convencionais. De feito, alí coñecín un grupo de persoas que actualmente son os meus mellores amigos, autodenominados os supers. Pero iso é historia para outra oportunidade, quen sabe. Este son unha foto do día da miña graduación. 2 días despois mudei-me a León. Estudiei animación e cinematografía durante un semestre, pero non é que me gustase a carreira do todo, senón que... Pero foi a miña primeira experiencia de vida sendo completamente responsável de min mesmo. Tiven moitas experiencias que me fixeron madurar, abrirme ao mundo e aprender. Alí non só foi tempo de ensino, senón que tamén onde gardo recordos moi lindos, con persoas que realmente quero. Ademais, vedes moitas persoas interesantes que coñecín, pero a parte delas hai moitas máis que me permitiron ser parte das súas vidas. Pero León non só foi anterior, tamén puiden aproximarme á familia miña que xa vivía alí, e o caso é que tiven que sufrir aínda máis, xa que cando viñan a verme a miña nai e os meus irmáns, un camión acabou coa súa vida deixando meus sonos pola autoestrada e sentirme só e extraño. A sorte tíñame reservado un profesor da facultade, Pedro, que sabendo das miñas desgrazas, abriume o seu corazón e as portas da súa casa. Así que pronto tiven unha segunda oportunidade na vida. Cheguei a querer tanto a estas persoas que non podo pensar que sería agora da miña sen eles, pois, grazas a eles, continuei na universidade logo de ser un nini. Si, deses rapaces que nin traballa nin estuda. Puiden ter achegamento a eles dunha maneira impresionante. Con eles viaxei, disfrutei, fun de festa, mesmo me axudaron nos meus malos momentos, cando caía algún que outro suspenso e sempre me decían: veña, ti podes, galego. Son persoas coas que sempre conto e saben que sempre contan comigo. Pero por fin chegou o momento de entrar nunha nova faceta da miña vida, onde estou a coñecer máis persoas interesantes, aprendo cousas novas e agora estou a investir no meu futuro e desenvolvendo varios proxectos que darán froitos próximamente. Por iso quixen contarvos a miña experiencia vital. Gústame moito a cinematografía e quen sabe se algún día poderei vivir disto. Cando un non pode atopar un sentido á vida, cando un non ten ganas de vivir e non busca a forma de continuar enchendo de vida a propia vida, entón, que sentido ten? A vida é curta e deberíamos de estar conscientes de que nos tomará por sorpresa. É o que sempre pasa. Damos as cousas por sentado e as cousas vanse. Pensamos que sempre podemos escribir un libro, escalar unha montaña ou arrincar algún proxecto, pero cando te das conta, esa xanela xa se pechou. Unha das xanelas pechadas máis tristes é cando unha persoa falece, e eu xa levo perdida a conta, porque as súas vidas tamén son curtas, e desexaría pasar máis tempo con esas persoas. Non se trata de cultivar a paranoia na túa cabeza, pero sí cultivar o hábito da impaciencia en cousas que importan. Non tes por que esperar. Exprime cada momento de cada experiencia. Iso fai que o momento sexa memorable e que vale a pena. Adicado a Pedro e a súa familia, así como a Ana, a muller que hoxe coida de min e que sempre me acompaña. Grazas, profesor, grazas, familia.